e a moción de censura se basa nos artigos 25 do régimen electoral xeral e nos artigos 22, 3 e 46 da lei 185 do decreto 2568-86. Por evidente, esta situación agravouse polas deficiencias de xestión, a falta de transparencia e o incumprimento sistemático das responsabilidades Montesinos Rodríguez e ao seu grupo municipal. Nun municipio que enfronta retos estructurais complexos como o declive demográfico acelerado, o envellecemento da población e a necesidade urgente de prestación de servicios públicos e a súa ampliación e modernización, a xestión municipal do PP demostra repetidamente a súa incapacidade para proporcionar o liderado efectivo e causa semella que tivera maioría absoluta, caracterizándose a súa deriva por unha total falta de diálogo, concertación e consenso. Esta actitud sectaria e autoritaria manifestase en prácticas como a convocatoria de plenos en horarios laborais, buscando el elemento de acordos plenários. A resultante deste xito de actuar é unha corporación municipal fracturada da que destila esta legislatura. O goberno municipal do PP ten acumulado un historial preocupante de crisis e bloqueos, acompañado dunha xestión deficiente que compromete gravemente os intereses xerais da veciñanza de Viana. Caos orzamentario e incumprimento de obrigas legais. Un dos fitos máis flagrantes da incompetencia do sector do PP é a crise orzamentaria que se vive de forma crónica no noso concello. O alcalde popular presentou o orzamento para 2025 en xullo deste mesmo ano, cando que xa deberán ter entrado en vigor ao comento do exercicio correspondente en conformidade co establecido na legislación vigente. Este caso non é puntual nin causal, senón que responde a un patrón de desorganización administrativa que se repite ano tras ano. Tal situación reviste especial gravidade porque constituye un incumprimento flagrante das obrigas legais que incumben ao alcalde. A presentación tardía dos orzamentos compromete gravemente a planificación municipal, impide a de provisionalidade permanente que afecta negativamente á prestación de servicios públicos básicos. A nefasta orzamentaria xerando unha situación de incerteza financiera que compromete a estabilidade económica municipal e a capacidade de planificación a medio e longo prazo. Colapso dos servicios públicos esenciais. Outra urxencia que enfronta o noso ben querido municipio centrase nos servicios de axuda no fogar que se atopan en situación precaria desde o 2022. O goberno do PP non foi quen de sacar a licitación os servicios, deixando as traballadoras nunha situación de inestabilidade laboral permanente e aos usuarios en garantías de continuidade na prestación. Neste tema crucial para Viana tampouco quixo dar cumprimento aos acordos plenarios instados polos grupos de BNG e PSOE sin estudiar as propostas presentadas, o que demostra unha vez máis o seu carácter autoritario. Tal estado de cousas é nomeadamente grave nun municipio onde o 40,3% da poboación supera os 65 anos e o xa representa un servicio esencial para o mantemento da calidade da vida da exposición da oposición e a existencia de marxe orzamentaria suficiente para crear unha partida específica capaz de sacar a licitación porque hai que ter os orzamentos aprobados. Unha excusa máis do alcaldado do SAP desde en 2022 foron quen de manter o servicio. Se ven, a empresa que garante o servicio ameazou con abandono baixo do necesario para manter a calidade na prestación. Esta situación redundou nunha falta de atención á caída aos usuarios do SAP, comprometendo o benestar das persoas máis vulnerables do municipio e evidenciando o absoluto desleixo. Falta de transparencia e déficits democráticos. O Concello de Viana do Bolo presenta graves carencias en materia de transparencia e participación democrática baixo a xestión do PP. Existen eivas, limitacións e carencias que impiden e limitan o acceso cidadán á información pública e por que por dereito lles corresponde. Esta práctica instrumentaliza os procedimentos democráticos para superar artificialmente a situación de minoría mediante tácticas cuestionables que van contra o espírito de diálogo e que deben presidir a vida municipal. O Concello deveu un caos total, onde non se fan cumprir as súas propias ordenanzas e se trata informalmente aos veciños, que xa non saben que facer fronte á falla de respostas claras e coherentes por parte da administración municipal. As veciñas e veciños teñen grandes dificultades para desenvolver as súas relacións coa administración municipal, unha situación que mina gravemente a confianza cidadana nas institucións locais. Xestión económica irresponsable e falta de control. Ademais de non ser quen de licitar os as subvencións ás asociacións culturais e deportivas seguen bloqueadas e ao mesmo tempo o mesmo pasa coas axudas aos poiloros. Estas asociacións e equipos deportivos están a pasar dificultades para seguir adiante e levar unha actividade normal, nun municipio onde o tecido asociativo constituye un elemento fundamental de cohesión social e dinamización cultural. Outro exemplo da irresponsabilidade na xestión de recursos públicos temos o ingente volumen de fondos que se destinan a gastos superfluos que non redundan en mellores para a poboación de Viana do Bolo. A
falta de supervisión municipal manifesta tamén a deficiente coordinación dos servicios básicos e na ausencia de protocolos preventivos que garantan o funcionamento normal das infraestructuras municipais, deixando a veciñanza nunha situación de vulnerabilidade ante calquera incidencia que requira unha resposta rápida e coordinada por parte da fora de prazo, o funcionamento continuo coas contas prorrogadas e a falta de planificación financiera axeitada que ronda negas que sofren aqueles que dependen da colaboración municipal suxiren graves deficiencias no cumprimento das obrigas legais en materia de estabilidade orzamentaria e disciplina fiscal. Esta situación de desorde administrativo crónico compromete gravemente a disponibilidade de recursos públicos e a capacidade do Concello para executar investimentos e políticas de desenvolvemento local, deixando importante sen poder ser destinados ao beneficio directo da veciñanza. Incapacidade para afrontar os retos estructurales. Viana do Bolo, os habitantes repartidos nunha superficie de 256,3 km², confórmase como o segundo municipio máis extenso da provincia. A densidade de 10,12 habitantes por km² presenta retos específicos na prestación de servicios que comportan un liderado municipal competente e visionario. O municipio perdeu 646 habitantes desde 2009, de 3.382 a 2.736 habitantes, nunha sangría demográfica do 19,1% que se acelera baixo a xestión do PP debido á falta de políticas efectivas de retención de población e atracción de novos residentes. Esta realidade demográfica, cun 40,2% da población maior de 65 anos e apenas un 9,3% menor de 18 anos, exixe unha resposta urxente e coordinada que o actual goberno municipal demostra ser incapaz de proporcionar. A perda de poboación e de xeito constante e continuado compromete a viabilidade dos servicios públicos básicos e ameaza o futuro mesmo do municipio como entidade territorial cohesionada. A comparativa comarcal mostra que municipios veciños xestionan mellor os seus recursos relativos e desenvolven políticas máis efectivas de dinamización territorial. A falta de visión estratégica do goberno municipal manifestase na ausencia dunha planificación integral que aproveite as potencialidades do territorio e na incapacidade para liderar procesos de desenvolvemento que poden xerar oportunidades económicas e sociais para a veciñanza. Alternativa de goberno responsable e transparente. Esta moción de censura xurde pola necesidade imperiosa para cambiar o modo de xestión e administración do Concello de Viana do Bolo, avanzando cara a unha maior transparencia, eficacia e responsabilidade na utilización dos recursos públicos. A situación de desleixo, a falta de iniciativas acaídas e as erráticas políticas do BB para tallar os fondos por os problemas do municipio fan imprescindible un cambio de rumbo que garanta os dereitos e o benestar da ciudadanía. A xente que nos vota, pero tamén a que non nos vota, agarda que demos un paso adiante para implementar o rumbo, xestionar o cotiado municipio e facer uso do diñeiro público con maior responsabilidade e transparencia. O acordo entre o BNG e o PSOE fundamentase nun compromiso compartido coa democracia municipal, a participación cidadá e unha xestión transparente e eficaz dos recursos que son de todas e todos. Comprometémonos a establecer mecanismos efectivos de diálogo e consenso e traballar conxuntamente polo interés xeral da veciñanza. A nosa proposta pasa por implementar políticas de cohesión territorial, revitalización do rural e desenvolvemento sustentable, pensando no presente pero tamén nas futuras xeracións. Defendemos a mellora das infraestructuras municipais, o emprendemento local e a atracción de investimentos productivos para crear despoboamento e xerar oportunidades de futuro para a mocidade. Obriga moral de cambiar as cousas. É o momento e sentímonos na obriga moral de dar un paso adiante. Contamos con argumentos sólidos e temos a posibilidade e a capacidade de frear a sangría administrativa e ver de cambiar o curso das cousas para que o deterioro do municipio non vaya máis e sexa irreversible. Somos conscientes de que non podemos cambiarlo todo de inmediato e ter éxito absoluto nas nosas misións, pero hai que iniciar a muda cando antes e poñer os primeiros chanzos doutro xeito de facer, porque veciñas e veciños deste municipio é a nosa responsabilidade. En este vai nosa vida a igual que a dos nosos familiares, amigas e amigos e veciñas e veciños. Imos traballar con honestidade e transparencia desde a responsabilidade por todas e cada un das cidadás e cidadás deste Concello para ofrecerlles un mellor marco de vida e benestar, a máis de oportunidades para o futuro, sen sectarismos ni posicións partidistas, executando o mandato que as electoras e electores nos deron nas urnas. Por todo o anterior, de conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 5.985 do réxime electoral xeral, preséntase esta moción de censura contra o alcalde do Concello de Viana do Bolo, Andrés Montesinos Rodríguez. Por todo o anterior, e de conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 5.85 do réxime electoral xeral, preséntase esta moción de censura contra o alcalde do Concello de Viana do Bolo. E agora entran os fundamentos xurídicos que xa os expuxemos o inicio da sesión. Sí, entonces solicitan, en base a todo o anterior experto, solicitan
que se teña por presentar este escrito por feitas as manifestacións que contén sexa admitida a trámite que se otorgue o prazo que a lei dispón e se poñan en marcha os trámites necesarios para o desenvolvemento da moción de censura que se presenta, convocándose o pleno ás 12 horas do 10º día seguinte que corresponde. A continuación, damos a palabra ao portavoz do PSOE, do PSDG PSOE. Ben, bueno, pues nada, benvidos a todos, muchas gracias por asistir a esta acto tan importante e un acto democrático. Presentamos esta moción de censura, xa se justificou no texto que acaba de ler o señor secretario. Consideramos que as cousas que expomos son certas e esperamos que consigamos o apoio de todos os grupos. Nos co Partido Popular, o único que pedimos e agradecemos é todo o seu traballo. En especial agradezo yo a Andrés, porque o digo, porque eu fixe muitas visitas, presentei propostas, falei con el, a verdade é que non con moito éxito, pero bueno, non solamente importa as visitas. A partir de ahora, creo que empezou un tempo novo. Este tempo non sei se será mellor ou peor, vos diré de lo que aquí temos claro que temos moitísimas ganas de facer cousas, non temos moito tempo, acometeremos aquelas que sean máis importantes, as que sean realizables, non prometemos nada que non podamos cumprir, e trataremos de non dar pasos moi longos, sino pasos pequenos e firmes. Hemos contar con todos vos. O que lle pido a veciñanza é que non nos critiquen se o facemos mal nas barras dos bares, que veñan onde nós, que nos digan o mal que o facemos, e que nos axuden a pôr remedio a eses erros. Estamos seguros do que imos conseguir. Despois, cando tome posesión, pois diremos algunhas verbas máis extensas e manifestaremos cuáles son as intencións e cuáles son as planificacións que temos feitas a corto e a medio plazo. Nada máis, moitas gracias. Damos a palabra ao portavoz do Bloque Nacionalista. Bo día, veciñas e veciños, bo día, Viana. Comezo facendo un reconhecimento a todas as mulleres e homes de Viana que participaron na extinción dos lumes que arrasaron parte do noso querido concello e que chegaron ao pé da Bouza, Pixeiros, o Castro, Prado Cabalos, Vilaseco da Serra, Vilar de Nilo e Vilar de Mirmiao. Unhas persoas que se enfrontaron ao lume cos seus propios medios para salvar a terra, as casas, as explotacións agrarias, as para a extinción dos graves lumes que arrasaron parte de Viana e das comarcas vecinas, sobre todo no Ourense e Ourensán. Un aplauso, unha forte aperta para todos e todas. Especialmente, moito garimo, moito ánimo, 23, houve unhas eleccións municipais, unhas eleccións nas que o povo de Viana falou sobre o goberno que querían para esta legislatura. Lembro-vos que nesas eleccións o resultado foi que o BNG acadou 3 concelleiros co 27,82% dos votos, o PSDG-PSOE 3 concelleiros co 25,63% dos votos e o PP os 5 concelleiros co 46,55% dos votos. Unha correlación de forzas de 6 concelleiros que sumamos a alternativa do BNG máis o PSDG-PSOE fronte aos 5 do Partido Popular. É dicir, 53,45% do voto fronte ao 46,55%. É dicir, 930 votos fronte a 830. Este resultado que expresaron as veciñas e veciños de Viana do Bolo é claro e expresa claramente a vontade e o desexo do povo de Viana a prol dun goberno conxunto do BNG e do PSDG no Concello. Ese día, o 28 de maio do 23, Viana do Bolo, as veciñas e veciñas tamén ordenaron que debemos entendernos. Principalmente, ese mandato de entendemento era para as mulleres e homes que conformaban as candidaturas do PSDG e do BNG, para que, eliminando os seus legítimos intereses, se puxeran de acordo e gobernaran o noso querido Concello de Viana. Ese entendemento non se deu nese ano 23 e, por lo tanto, uns como outros tamén debemos asumir ese feito. O resultado foi o que todos coñecemos nese momento. O PP que viña gobernando desa o Concello de Viana do Bolo. Justamente, hai 5 anos que o Partido Popular de Montesinos apoiado en Tran 23, a situación no noso Concello foi a peor baixo o goberno de Andrés Montesinos. Ao longo deste último ano xa se convertiu en dramática polo descontrol orzamentario e incompetencia da xestión e a responsabilidade nas accións de goberno do Partido Popular. Exemplos temos da BOME.
sin orzamento, sin prazo, ano tras ano, sin presentar a norma orzamentaria ou presentando o ano prácticamente vencido ou moi avanzado, que demostra ese caos organizativo e negligente esa veciñanza de Viana para que esta veciñanza poda ser atendida adecuadamente, como pode ser o caso do contrato do SAP, que como todos ben este servicio é esencial para a poboación comarcal de Viana. Falla de resposta ás mínimas demandas da poboación vianesa. Veciñas e veciños tiñan grandes dificultades para desenvolver as súas relacións co goberno municipal. Bloqueo de axudas ás asociacións culturais, deportivas, falla de vontade ou capacidade para cumprir as propias normas municipais, incumprimento dos acordos adoptados en pleno que incidían en melloras para todas as vianesas e vianeses, grave incremento do gasto superfluo, mentres hai eivas importantes para a poboación. Aí tamén temos outro exemplo de gasto inxente e innecesario, como foron os 800.000 euros na Praza de Abastos que está ainda fechada. Deriva autoritaria e sectaria pois os restos dos grupos políticos, etcétera, etcétera, etcétera. Non me vou alongar porque xa se falou na exposición que fixo o secretario e o que presentamos no documento inicial da presentación da... Por tanto, nun goberno do PP de Andrés Montesinos caracterizado por esa falla de iniciativa política para afrontar a situación de Viana, pola incompetencia, pola indiferencia ante os problemas da veciñanza, que en resumen chegaron un efecto para Viana do Bolo. E ante esta situación, a sociedade vianesa demandaba un cambio de rumbo. De rumbo exixía que na institución municipal houbera un novo goberno. E fixemos. Veciñas, veciños, amigos e amigas, despois de lembrar e de botar a vista atrás, hai que pensar no futuro. Estamos nun momento que debemos deixar todo o que pasou e comenzar a traballar pois, mirando a ese futuro. Traballar pensando nas mulleres e nos homens, nas rapazas, nos rapaces, nas nenas, nos nenos, en definitiva, en Viana do Bolo. O pasado está ben para lembrar, para aprender, para que no futuro non se cometan os mesmos erros. De todos xeitos, ese pasado tampouco debe ser unha excusa para condicionar o futuro do noso povo, nin utilizarse como desculpa para esas accións futuras. As dúas forzas políticas tiñamos que deixar de lado os nosos legítimos intereses políticos, polo ben de Viana do Bolo, acordar un goberno para mellorar a xestión e sacar o Concello desta situación de parálise que prexudica enormemente toda a ciudadanía. Tendo en conta esta grave situación, en aras de evitar unha creba que faga imposible pois, atender as necesidades das veciñas e veciños das dúas forzas políticas, tiñamos que dar ese paso adiante e chegar a un acordo para acabar con este período de falla de goberno que resolva pois, as necesidades de veciñanza de Viana. Tiñamos que chegar a un acordo e logramos. Xa sabemos que vai esgotada parte da legislatura. Xa sabemos que igual deberá haber chegado antes. As bases para que Viana volte ao lugar ao que merece, para poñer esas bases en funcionamento. E, por suposto, que esas gañas e a vontade de traballo vai nos levar a un horizonte brillante para Viana. O BNG, respetuoso con esta vontade das veciñas e veciños e sensibles á necesidade de propiciar a súa estabilidade política, comprométese onde goberno. Os grupos do BNG e do PSOE comprométense a garantir a estabilidade do goberno municipal, votando todas as propostas do grupo que detenta a alcaldía e aprobando toda a aprobou e asinou esta moción de censura contra o alcalde do PP Andrés Montesinos e apoiamos a Germán García Ávila do dentro do PSDG-PSOE apoiarán e poremos a unha alcaldesa do BNG o próximo 18 de agosto do 2021 entre as dúas forzas políticas. Por lo tanto, veciñas e veciñas, hoxe é o día de comenzar a acatar as órdenes da veciñanza de Viana. Viva Viana e nada máis a moitas gracias. Bos días a todos e todas. Antes de nada, quixera darvos as grazas por acompañarnos hoxe nesta actividade para o Concello de Viana. Recibimos esta moción de censura por responsabilidade que nos caracteriza, anda que non deixa de chamarnos a atención e de preocuparnos. E por que digo isto? Porque quenes hoxe intentan facerse co goberno tiñamos votos dentro do primeiro momento, pero preferiron agardar 2 anos. Todos esperábamos solidaridade, apoio e unidade. Pero a realidade é que non todos só pensaron en como sacar estabilidade e claridade.
E será o tempo que diga se dita moción que está como alcalde, dirixo o camiño durante varios anos de servicio. Foi unha nova de cargo con un firme compromiso, traballar con seriedade e cercanía por benestar do noso concello. E así o fixe. Acompañado do meu equipo, o grandísimo traballo que desempeñan os excelentes funcionarios desta casa, o inestable apoio dos voluntarios de protección civil e, sobre todo, contando co vosso respaldo e participación. Xuntos impulsamos proxectos que hoxe están transformando na nosa realidade. Preocupámonos por o saneamento dos povos, Terra do Monte. Melloramos camiños rurais da nosa contorna, Camiño do Chaos, Camiño do Monte, Camiño de Quintera de Veloso, Camiño do Monte de Sabamede, que está en curso. Humanizamos aldeas. Preocupámonos por servicios municipais como o Matador Municipal e o DLD. Rehabilitamos casas do povo, Severa e Sabamede. Arranxamos estradas de acceso a povos, estradas por Neros de Quilloás. Estivemos ao calón das asociacións veciñais en todo momento, a inscripción de vehículo híbrido para a vía libre. Traballamos de xeito serio e moi activo na declaración do Entroido como festa de interés turístico nacional e conseguimos. Traballamos arreo cos titulares das explotacións gandeiras. Cando foi o E, amosámosles que non estaban solos, senón que contaban co respaldo da Xunta de Galicia. Este goberno sempre tivo unha total colaboración co persoal do exército desplegado na nosa contorna Operación Centinela. Puxemos en marcha o Plan Municipal contra Incendios Forestais, o Plan Básico Municipal, PBR. Prioridade inmediata, como están os acordados por o Goberno 25, con el Toba, acceso por el Matadoiro, e sobre todo o que máis nos preocupa foi poder abordar e solucionar o problema do servicio da axuda no fogar. Por certo, pasado 8 de xullo, aprobamos os presupostos no ano 25, os votos en contra tanto de Benegar como do PSOE. Foi o momento máis importante deste mandato municipal, xa que deixábamos atrás meses de bloqueo, indignación dunha oposición que se centraba únicamente no tema político, importando ben pouco os nosos maiores, os seus cuidados e as nosas personales de salud. Foron semanas de intentar negociar un patrón do PSOE que non escoitaba para entender, senón que escoitaba para reaccionar, porque prefería entender que solucionar os problemas que afectaban a veciñanza diaria. E agora, os orzamentos aprobados queren transmitir a veciñanza que lles preocupa Diana. E iso para min ten outro nome. Todo isto demostra que esta moción de censura non responde á falta de xestión ou acción política desde o goberno. Responde só á asociación de dos grupos políticos por desarrollar a un goberno honesto, capaz e traballador. Estes dos grupos que pertencen ás eleccións municipais respetan o seu plan a calquera fin. Pero tamén lles digo que isto é algo que xulgarán as urnas en menos de 2 anos, non os esquezan. Isto non é unha despedida, senón un ata pronto. Porque non o olviden, seguiremos traballando por Viana sen descanso, con lealtad, con compromiso. Os nosos veciños e veciñas, como sempre dixemos, no goberno, e agora seguimos facendo na sede fallecida. Gracias por a confianza depositada, o povo non esquece. Estamos seguros de que os ollos e as voces agora afogadas no sufrimento verán con máis forza que nunca. Con afecto e gratitude, o alcalde. Algo que alguien quiere añadir algo, soy o bloque quiere añadir alguna, ¿no? Pues entonces procedemos a la votación. ¿Votos a favor de la moción de censura? 6. ¿Votos en contra? 5. Queda aprobada la moción de censura. Queda o candidato Germán queda nomeado alcalde de Viana do Monte.
protocolo de que o alcalde saliente entregue o mando ao baixo. Pero un xesto que agradece. Sí, sí, sin problema. Primeiro xuro. Xuro, digo, perdón, prometo por a miña conciencia e honra cumprir fielmente as obligacións do cargo de alcalde de Viana do Bolo con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Podemos tratar que o bastón de mando. No, bastón de diálogo. Moitas gracias. Tampouco le dije para... Bueno, pues nada, de nuevo, dar las gracias a todos os asistentes, muchísimas gracias por vir. Repito, o acto máis democrático que pode ocurrir, que é que a xente, os seus votos, elixan as persoas que van a dirixir. Non quería entrar en liortas ni en discusión neste momento, pero bueno, algunas palabras expostas por aquí por o señor alcalde faime ter que actuar, non? E dicirle o que eu penso en algunas veces. Porque cada un non me fixo o que pudo e sabrá, hai xente que fixo cousas que se superan, outras que as fixeron e que non se superan, non? Pero non pretendemos só darlle aquí. Fixemos cada un o seu máis importante. Bueno, apelou tamén a festa do Antroido de que se había esforzado para conseguir festa de interés turístico nacional. Bueno, quero recordar que non foi así, en principio, nos presentamos varias mocións de fai 8 anos, nese senso, para que se fixera, en aquel momento os que gobernaban e os que se opuñan, tampouco foron quen de apoiarnos totalmente, había sempre muchas disculpas, que había muchos atrasos. Ahora, ao final, conseguiuse, o importante que se conseguiu, e de iso temos todos que estar moi contentos e estar satisfeitos. En cuanto a outra operación que fixo, foi en cuanto ás eleccións, que perdemos as eleccións. Bueno, eu non quero fazer aquí un sistema de pedagogía, non? Pero todo o mundo de abondo sabe, coñece como funciona a lei electoral española, non? É moi sinxela, non é un sistema directo, é dicir, onde o que consigue un voto máis é o que gaña. Aquí é un sistema proporcional, onde non se vota ni un alcalde, ni un presidente de gobierno, ni un presidente do Senado, ni da Diputación, sino que se dixe a unhos representantes que en número determinado son os que dixen a persoa que vai gobernar. Por tanto, aquí hubo unha votación donde hubo máis votos a favor dos partidos de esquerdas progresistas que do goberno. Entonces non somos perdedores, ao contrario, somos gañadores. E en función do número de diputados ou concelleiros que se obteñan en unhas eleccións, prodúcese os acordos. Quen ten máis votos é simplemente eso, ten máis votos. Os que conteñen, os que gañan, son aqueles que consiguen o poder, e consíguese sumando apoios. Pasa no goberno de España, que ganou o PP, conseguiu uns apoios o PSOE, pasa en gobernos como Canarias, Extremadura, etc., onde ganou o Partido Socialista, non foi quen de conseguir apoios suficientes e goberno o Partido Popular. É así de sinxelo, non hai que lamentarse, é o que temos. Eu non sei se ese é o mellor sistema, debe serlo, porque cada vez que chega alguén ao goberno, non o cambia, non o muda. Entón, simplemente é malo para aquel que perde. Isto quería decir simplemente as palabras, as verbas que manifestou aquí o señor alcalde. Bueno, volvo a dar as gracias por interesarnos polo que ocurre no Concello de Viana do Bolo. Hoxe estades moitísima xente aquí. Se celebran cada 2 meses impares o tercer xoves os pregos municipales. É unha mágoa que a xente non acuda tamén. Por qué? Porque aí onde se exponen as propostas de cada grupo político en aras de conseguir beneficiar ao povo de Viana. Entón, é unha pena que non veñades aquí, que vos enteredes do que propomos, porque senón despois non vos enterades do que fai cada un. E é unha pena, non? Logo, quero que me dejades facer unha referencia ao grupo político que representamos. É a única referencia política que vou facer. E iso para agradecer e lembrar a todos e todas os militantes da agrupación socialista de Viana, en especial os que xa non están,
entre nós, a súa dedicación e esforzo para defender o seu ideario e a maneira de afrontar os problemas da veciñanza para recibir o apoio do povo de Viana. Unha mención especial ao que foi o alcalde socialista de Viana e a todos os que dieron o mellor de se mesmos ao servicio do benestar dos seus veciñas e veciños. O recoñecimento máis especial vai dirixido ás persoas que dieron un paso ao fronte e decidiron integrar a lista que presentou o Partido Socialista de Galicia, PSOE, as pasadas eleccións municipais. Partíamos todos a veces dunha situación moi difícil, unha situación moi complicada, nada favorable. E ainda así, antepuxeron os seus intereses dos vianeses aos seus propios. Aparcaron as súas dúbidas e reticencias en aras de alcanzar un progreso para o seu povo e benestar. Impagable o seu acto de generosidade. Moitísimas gracias. Seguindo co capítulo do agradecemento, unha mención especial á miña familia e persoas máis achegadas, que si é certo que na primeira vintre que lle fixen saber as miñas intencións, montaron as súas reticencias e trataron de facerme ver que iba a ter que tomar decisións que non iban a gustar a todo o mundo e que iba a ter unha exposición pública complicada. Dixeronme co pensar. Cando eu lle manifestei a miña intención firme de integrarme nunha lista con meus compañeiros para tratar de arranxar os problemas de Viana e aparcar cualquier outro tipo de problema, a partir dese momento mantiveron comigo un apoio incondicional. Eso sí, como me coñecen, dixeronme, por favor, tomou con calma. Meu reconhecimento especial os compañeros e compañeras da corporación, tanto do Partido Popular como do BNG, porque todo o seu saber e esforzo puxeron a prol dos vianeses. Bueno, xa fixen antes mención, que en especial Andrés, porque foron moitas veces, efectivamente, que mantivemos reunións, moitas necesidades, como había que resolverlas. En definitiva, aunque nos pensábamos que era un paviana, non tivemos moito éxito, pero bueno, volvo a repetir, porque non importa os resultados, importa o trato. Teño que decir, foi moi respetuoso, afable, e eu agradeceu. Non quero facer unha mención especial onde a vida das persoas estiveron en eminente peligro e os bens e vivendas estiveron a punto de desaparecer. Agora vou propor unha reflexión e fago un chamamento moi especial á convivencia entre todos nós. Seguro que estades atentos a todo o que ocorre a nivel nacional, non? Vedes os telediarios, lendes a prensa, e se vos fixades, observades que algo que sorprende moitísimo é que hai un empizamiento, hai un enfrentamento entre a clase política que roza o esperpéntico. É dicir, non aparcan as súas lógicas, idearios, súas loitas políticas, empeñanse en facer unha loita persoal e que chega hasta o punto casi de rozar o odio entre eles. Ese comportamento que imita e esta polarización que existe é nociva para toda a ciudadanía, porque trasládase ao povo. O povo percibe ese malestar, ese enfrontamento. Non podemos permitir, nós non imos consentir que en Viana ocurra eso. Non imos a consentirlo. A nós non nos van a topar nestes enfrentamientos, en tratar de dañar o enemigo, si en defender nosas ideas, e os demás grupos as súas. Pero eso non vai a implicar que haxa enfrentamientos, malestar e falta de respeto. A nós sí que nos van a topar no diálogo, no entendemento, no esforzo para conseguir cousas para Viana. Vamos a topar en colaborar. Ese é o noso ideal. Mirei, agora quero referirme a algunos puntos que queremos facer. A verdade é que temos moi pouco tempo, non sabemos con que fondos contamos, pero sí contamos con moitísimas gañas. Vamos a ser quen? Seguro que sí, de satisfacer moitas necesidades de Viana, non todas, evidentemente. Temos a sorte de contar con unha paisaxe que é a envexa de todo o mundo, de verdade. Viana é o pobo máis bonito da provincia de Ourense. Ten unha paisaxe que, volvo a repetir, é unha envidia, é unha postal. Temos que conseguir que dentro das calles e das rúas de Viana este parexo ao que é Viana, o paisaxe de Viana. E para isto temos que conseguir un pobo ordeado, un pobo limpo, un pobo onde nos respetemos e respetemos as normas. Tampouco hai que facer grandes inventos, porque o Concello de Viana, o goberno que tuvo o Concello de Viana xa fai anos, emitiu unhas normas para regular
o sistema de sillas e mesas da hostelería, para regular os aparcadorios, e incluso unhas tasas. É dicir, está feito. Que ocorre? Que os cidadáns non cumpren a norma. E esa é unha pena, é unha apelación que eu fago, a que nos respetemos e cumprimos as normas. E, por outra parte, os gobernantes tampouco foron quen de facer a cumprir. Iso ten que rematar. O Concello ten que cumprir que a súa parte, na parte da limpieza, evidentemente, pero os cidadáns teñen que corresponsabilizarse. De pouco vale que os servicios de limpieza unha hora volvemos a topar as rúas cheas de lixo. Por favor, é imposible gobernar un concello sin a colaboración de todos os ciudadanos. Nos reclamamos ese apoio. Evidentemente, non queremos chegar a posturas coercitivas, de que o camiño é ese. Por exemplo, apelaremos a boa vontade dos veciños e veciñas para conseguirlo. Non renunciemos ás diferencias políticas que temos, mas fagámolas desde o diálogo, as boas formas, escoitémonos e abramos camiños por entendemento, desde cualquier partido político. Esta vai ser a maneira de gobernar. Vamos ter as portas abertas a todos os veciños. Esta é a súa casa. Quen administra? O que deciden eles nas eleccións que nos administra. Pero só somos administradores da vontade popular. Por tanto, esta é a casa do povo. Vai estar sempre aberta. Non son palabras huecas nin vacías. É a pura realidade. Vamos estar aquí a disposición de todos os ciudadanos. Non hai cores políticos, non hai carnés. Esta porta hai que entrar a pedir e nos trataremos de poder darlle o que pidan. Os que entren van a sair seguramente máis satisfeitos de cando entraron. Hemos chegado onde podemos chegar. Non se pode facer todo, pero hemos facer moitas cousas. Dende o diálogo, moitas cousas. Por favor, os ciudadanos, esta é a súa casa. Nos imos facer moitas cousas mal. Vamos a cometer erros, trataremos de que sexan os menos posibles, pero facéndolo non chegar. E trataremos de mudar se é que non damos satisfacción a vosas demandas. Convidamos os demais membros da oposición a que aporten a súa experiencia, faltaría máis, a que nos trasladen as súas ideas. Que lle van a trasladar a eles por afinidade política, que nos trasladen a nós. E nos vamos a tratar de resolver esos problemas e esas eiras. Non sei se político. Nos presentamos 28 propostas, 28 mocións, presentadas en plenos, donde aportábamos ideas para resolver os problemas de Viana. Podían gustar máis ou menos, pero presentamos 28. Eu invito e convido a políticos me fagan as propostas que se adapten para os problemas. Pero son necesarios o de todos. Nos, seguramente, muitas cousas non nos hemos enterado. Hemos falar, por suposto, que é o máis importante que falar con todos os pedáneos. Eles son os que nos teñen que trasladar os seus problemas. As súas eivas non se poden a resolver todas, seguramente que non. Pero vamos a escuitarlos. Vamos a cualquier organismo supramunicipal. Chegaremos ao Estado nasquella parte que lle corresponde con relación á administración local. Chegaremos á Xunta de Galicia. Chegaremos á Diputación. Chegaremos, non, chamaremos. Esperemos que nos reciban. Imos ir trasladarlle a necesidade de Viana. E esperemos que por lealtade institucional nos escoiten. Porque se non o fan así, non nos están facendo dano a ningún grupo político. Non. Están facendo dano ao povo de Viana. E estou seguro que iso non vai a ocurrir. Porque o povo de Viana paga impostos igual que os demais e quere que os servicios, quere que eses impostos se lle devolvan en servicios. Por lo tanto, apretaremos nas portas, a veces que faga falta, con humildade, con argumentos, e farémoslo con insistencia. Quero tamén facer unhas palabras dirixidas, en mí especialmente, os empregados e empregadas do Concello. Son a parte máis importante do Concello. Son o funcionamento día a día, son quen atende a xente, son os que tramitan as súas inquedanzas. Así que, primeiro, meu reconhecemento e anímos a que sigan prestando o mismo apoio que fixeron agora aos todos os equipos de goberno. Estou non dúbido, estou seguro de que así vai ser. Falarei con eles, preguntarei cuáles son os problemas que igualmente nos teñen como cualquier asalariado. E voume a
a seu dispor para tratar de formar un equipo de concordia. Seguramente como conseguir, seguramente. Tamén quero decirvos a todos que toda a economía que xenera un concello, non sei se a expresión é adecuada, eu chamolle economía circular. Por que? Porque todo o que xenera no concello debe quedar no concello. Por tanto, todas as necesidades de obras, compras, etc., que realiza o concello van a ser en todos os industriais e comerciantes do pobo de Viana. Pero vamos repartir de maneira equitativa entre todos, van chegar a todos. Non vai a ser mirando ningún cor político. Por favor, que olviden todo temor ahora mismo a aquelas persoas que pensan que van a ser perjudicadas. Nada máis longe da realidade. Van a contar todos con o apoio cualquera industrial, cualquier comerciante. Pediremos que haya igualdad de condicións económicas, evidente. E a partir de aí non hai cores políticos ni vai haber ninguna diferencia. Bueno, non temos que entrar para utilizar as expresións de sempre, que moita xente dice que, bueno, que é moi manida, que é o que se dice sempre. Tenho que decirvos que non é así. Estou neste momento xa sentindo o peso da importancia de ser alcaldía. Por suposto, non me dá temor, pero por suposto sí que me sinto un pouco preocupado e abadallado. É unha onda de presentar para o día, é un inmenso orgullo. Estou xa ter a responsabilidade que asumo e o reto que supón respostar e dar solución aos vosos problemas. O farei de maneira altruista, desinteresada, cas mans sempre tendidas. Dícese con frecuencia que non hai nada máis importante que ser alcalde dun pobo. Pois eu non estou de acordo. Non hai nada máis importante que ser alcalde de Viana. Nada me gustaría máis que estar a vosa altura e ser quen de solucionar os vosos problemas e carencias. Seguro, repito, seguro que cometei erros, tratarei de que sexan os menos posibles, pero non deixen de sinalaros. Decíndemo a cara. Eu vou vos escutar, tratarei de mudar meus erros e de facelo ben. Non son moito de citas, é dicir, parece algo impersoal, non? Acudir a citas famosas de filósofos, de poetas, etc. Non. Pero, bueno, é que neste momento vou acudir, vademe pedir que acuda a unha cita. E por que quero acudir esta cita? Porque coido que é unha frase da que se di o que eu vou a pedir a vos. Pídovos denuncia, reclamacións, inconformismos, moita loita, que protestedes. Entón, esta frase creo que recolle o filosofía do que eu vos quero transmitir. A frase di así: non me dá medo o ruido do poder, dame medo o silencio do povo. Gracias a todos e a todas. Sempre Viana. Wait,